tardes, son as 6:33 minutos da tarde. Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Chegou o momento do Voltas co Prato. Como cada tarde estamos aquí cociñando en directo. Que, por certo, non nos seguides nas redes sociais. @Voltas co Prato. Aí están penduradas todas as receitas que facemos e que nos enviades vos. E que nos fan os nos cociñeiros. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Vamos. Bueno, xa pasou, A broma xa pasou. Non pode ser que vos andedes... Vou volo pedir... Por favor, dadesme unha chapa. Non. Cando merezas. Cando faz unha tortilla de patatas. Bueno, mira, que onte dixeche, se non te trabas, douche unha chapa, non me deches. Bueno, pero hai que mirar como vai a progresión. Bueno, toda a semana. A vida, cerca, estou no bo camiño, na boa dirección. Imos ver que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae María José, de Santiago. Son María José, de Santiago de Compostela, uns espaguetis en salsa de grelos. Empezamos por lavar e limpiar os grelos, os cocemos 10 minutos en agua con sal, escurrimos e picamos moi picadiños. E despois nunha sartén o que vamos a facer é botarlle o aceite e os allos picados hasta que empecen a tomar un poquinho de cor. Incorporamos os grelos xa picadiños. Deixamos que se fagan uns 10 minutos e añadímoslle o pimentón picante e os 400 ml de leite evaporada. Damos varias voltas para que se vaya facendo e que quede unha salsilla así espesa. Cocemos a pasta. Escurrimos a pasta e incorporamos a pasta á sartén onde temos feito xa a nosa salsa. E emplatamos e botémoslle queixo ralado por encima. Espero que vos guste e a disfrutedes. Claro que nos vai a gustar, María José. Sabedes que hai unha canción que nabo, naviza, grelo, ese é o gran segredo. Grelo, naviza, nabo. Non é así? Sí. Hai unha canción. Sí, ti dixeches si, xa está. Dache igual. É o que dicía. Pois sí, hai unha canción sobre o grelo. Hai tantas cancións sobre comida en Galicia. O grelo, que nos queda un mes de grelo, na máis. Sí, pouquiño queda. Vai desaparecer o grelo. Que pena. Que pena, Sí. Que lástima que o grelo ata o ano que ven... Pero a volver. A volver. Estas comidas de inverno van rematar, pero virán outras. Non hai problema ningún e nós estaremos aquí facendo. Queda o grelo de tarde, Begoña. Que vamos facer? Pois eu vou facer... Encántame a receta de María José. Moi guai, pero vou a facer unha pasta que o propio grelo, que vai quedar verde. Encántame a receita de María José. Pero Moi ti guai. que che vai gustar que vou usar arzúa. Vale, entón se me vale. Vas facer unha pasta? Unha pasta rechea unha pasta de grelos, rechea de arzúa e lacón. Moi ben, o sea, vai meter arzúa, a vila, dentro. Vou meter Galicia casi nunha pasta. A vila toda dentro, aí, arzúa vai entrar aí. De norte a sur e del este a oeste vai entrar. E ti? Eu non. Ti non? Non vou facer iso. Eu achego máis ao que trae a convidada. Moi ben. Sí, vou facer unha salsiña tamén para a pasta e vou facer unha salsiña con grelos e vou facer unha pasta un poquinho diferente, salgome do tradicional da fariña e vou facer unha con pataca. Ñoqui. Un ñoqui, vai un pouco polo rejo das patacas. Vamos cociñar hoxe con grelo. Non voltas co prato, quedamos con Begoña. Veña, vamos alá, arranca. Vamos alá. Veña, como comezas? Mira. No! Por qué? Por qué? Vou triturar. Vale. Veña. Vas facer ruido. Veña. Vou triturar. Que teño aí que unhos grelos que escaldei. Escaldaches. Con un pouquiño do caldo do lacón que teño aí. Entón estes están escaldados, que eu vou usar. Normalmente eu a pasta sempre a fago con ovo. Pero neste caso vou permutar eses ovos, ese líquido... Permutar. A ver. Que é permutar? Permutar é cambiar. Cambiar nunha receta. Permutar. Un líquido por outro. A base líquida sería o ovo. Vale. Neste caso vamos usar esta. Entón, vai che quedar a pasta, como pasta moitas veces a pasta esta de cores, non? A Vai che quedar que verde. normalmente se fai con espinaca, Claro. neste caso nos vamos usar o grelo. En vez de espinaca vai ser con grelo, xe? Non voltes co prato, que guai. Vai ser verde. Vai ser Como verde, sí. como a tua camiseta, a miña camisa. Sí, Vai ser pasta vimos verde. de grelos, pero Como Julio a non. chapa, a cabra tiro ao monte. Que a túa. Entón, para facer a pasta, veña, contame un pouquiño paso a paso. Que eu gusta a miña chapa, Sí, encántame. A cabra tiro ao monte. Mira, vamos a botarlle sal. Canto levas aí de fariña, máis ou menos? Por máis ou menos hai que sobre uns 500 de fariña. Vale, Levaría medio 3 ovos. Medio quilillo. Estos serían como se foran 2 ovos. E vamos a empezar así, a facer o boliño da masa. Sempre che digo que as masas están vivas e pregúntanos sempre, queres máis auga ou menos auga? A ver. Mira. Mira como cheira a grelos, Sí, cheira moito grelo. Cheira xala con grelos. Cheira moito grelo, é unha pasada, Sí. Sí. Entón, a masa está viva, está che falando. Está che falando, E que che porque a fariña sempre che pide máis ou menos auga. Que che di? Dime, por bótame un huevo. E vanlle botar un ovo, Vou vale, moi botar un ben. ovo.
Moi ben. E digo eu, que tipo de masa vai, o sea, que tipo de pasta vai ser? É unha pasta fresca que xa temos feito máis veces. Xa, pero que forma, Begoña? Vamos a facer uns tortellini, Oh, neste caso. Tortellini. Para rellenar. Tortellini recheo. Moi ben. Que guai. Entón, Ves? pediuche un ovo. Pediume un ovo. E agora pídeme un pouquiño máis de fariña que teño aquí. Entón voulle botando así. E vou amasando hasta que queda unha pasta un pouquiño máis duriña do que pode ser unha masa de pan. Xa, pero, quer dicir, como chupí? Porque non che vai dicir, dame máis. Por mira, agora mira. Esa A que quere- fariña, quero fariña. Ah, esa que quere máis fariña. Claro. Cando Entón, está bótolle así, máis cando se fariña. che quedan nos dedos... non. Claro. Vale, E hai que traballala. vale, traballa Estas aí. masas hai que traballalas. Traballa aí. Porque traballes un Porque día non que pasa traballes tú non. nada. Vamos a deixar aquí a Begoña traballando coa súa masa que lle está pedindo máis e máis fariña. Marchamos con Xulio Mato. E despois quero vela, Perfecto, Vale, feito. veña, vamos con Xulio. A ver, Que tal? Don Mato, Que tal, don Cañotas? como estás? Moi bien. Isto é pataca, non? Eso é pataca, que Vale, cocín pataca que ten aquí, vedes, que cocín vedes? con pel, como ves. Vale. Quitelle o pel. Por qué? Quitelle a pel, sabes por qué? Por qué? Porque desa maneira cocina con pel para que non me colla tanta auga. Ah, que entón non non se- chupa para que non- tanta claro, auga. para que non se Ese é un chupe tanto. truco moi bo, Truco da voltas co prato, señoras e señores. Para que Se non non se- queremos que a pataca che absorba tanta auga... Eso é. Non. Claro, cocémola ca pel. Facémola coa pel. Eso é. Vale, de feito, hai xente que lle goma a pel, moitas veces cando a faz Sí, un no, abrazo ou así a mí comes. gusta, pero para isto non. Claro, para isto non. Para isto non sirve. Entón, unha xema de ovo, Vale. vale? E agora vamos a empezar a mesturar. Estos son ñoquis o que estamos facendo con Xulio, Vamos a empezar a mesturar e vamos a ir botando un poquinho de fariña a que nos vaya pedindo tamén. Esta tamén pide. Tamén che pide a Sí, pataca? Sí. Pero a non fa pataca máis que tamén. pedir. No, porque son pedicháns. E este pídeche tamén como a outra. Sí. Fariña ou non? Esta pide coa boca máis pequena, porque pide moi pouquiña. Ah. Isto é medio kilo de pataca e vai levar uns 70 gramos de fariña Vale, aproximadamente. vale. Esta é máis calada, esta masa. Sí, esta fai fariña. Fariña. Señoras e señores, eu creo que é o momento de que vexe isto a nosa convidada. Que veña por aquí, por favor, María José de Santiago. Un aplauso para ela. Hola, María José. Hola, boas. Que tal, como estás? Cóñeme do ganchete. A ver, E digo mellor. por qué, porque María José máis eu coñecémonos, a que sí? Un María poquinho, un María poquinho. José ten un blog de gastronomía, a que sí? sí. Escribe sobre comida, sobre gastronomía. Fundamentalmente. E prometeume uns espaguetis que aínda non me fixo. Estos. Estos, os que mismo. mandaches. Sí, estos que mandei. Vamos ver o que está facendo Begoña, porque ademais tamén a coñece a Begoña, así que vamos a ver. Veña, vente por aquí, vente por aquí. Hola. Hola, que tal, Boas. Begoña? Ai, Begoña, que non se cansa de traer amigos ao programa. Eu nada. E amigas, verdad? Mira que chula Mira. a masa. Unha pintaza, eh? Uah. Ahora o que ten, se lle tocas así un pouquiño está quentiña. Entón o que vamos facer... ver, Espera, que tocar. vou poñer o Ah, poñer o sí que está plástico. No, home, non está fervendo. No, pero sí que está quentinho. Está quente, e o que vamos a facer é deixala repousar, vamos a deixar no plástico. Eu, normalmente de repouso, unha media hora, tranquilamente. Xa, para media hora non temos, Begoña. Pero tens que facer magia, que tú sabes facela. Ah, vale. A ver, unha, dúas, tres. Media hora. Media hora, Pasou. ainda non está. Vale. vale, vale. E agora voulle facer o recheo. Entón, vas facer o recheo, que o recheo vai levar lacón e queixo de arzúa. Exactamente. Moi ben, que che parece? Parecen preciosos. Sí, verdad? Home, que Además, vai perder. ti o queixo tamén recordo que che gustaba moito, verdad? Moitísimo, gústame moitísimo. O Pois queixo mira, de arzúa, vas ben, Begoña? Vou ben. Bueno, a ver, Vas ben, eu se fago ben. Vas ben. Vouno intentar. Como vas facer o recheo con ese Pois pedazo? o recheo, mira, Rico. teño o lacón, vou no cortar en dadiños porque así non fai tanto ruido a máquina, que a ti non che Vale, gusta. vale, no, non me Entón, gusta, non me gusta. Vamos a botar esos Agradecemos. dadiños. Que por certo, lacón que sobrou, receita de aproveitamento tamén pode ser, que o dicimos sempre no programa. Sobrounos lacón, cocido. Con isto podemos rechear con si temos unha carne guisada, un polo O que guisado sexa. que nos quedara. O que sexa. Podemos rechear, sí. Vale. Vexo É que que lle quitas, o grelo casa con casi todo, vexo que lle quitas a codia, ok. Sí, quito ya a codia porque non fai falta. Non me Vale, rifes, é un pouco cañotas. pecado, pero bueno, non pasa nada. Non me pasa rifes, nada. non me Supoño que é máis complicado para cociñar. Claro, a ver, eso habría que infusionalo, Claro. vale, pues trituralo, podríamos usar para facer, por exemplo, pues unha salsa, Vale. perfectamente. E agora vas triturar. Agora vou triturar, Vale, pero cun pouquiño de caldo do lacón. Pois marchamos con Xulio, que vai Moi facer bien. moito ruido esta señora. Veña, vamos alá. Aquí con Xulio Mato. Hola, que Moi tal? guai, benvida. Xulio Mato non coñece a María José. No. Non a coñece. O único aquí que non a coñece. Pero, Non a coñece. mira, eu estou facendo unha masa de ñoquis. Xa teño aquí a pataca, xa botei a fariña, agora xa vai quedando, como ves, xa está quedando rematadiña. Te vou a deixar reposar un segundiño, mentras vou facendo a miña salsa. A miña salsa é moi do estilo da túa, pero sin leite. Sin leite. Vou botar unhas verduras, o tomate tamén e os grelos. Un poquinho de tomate e grelos. É curioso porque a masa parece unha masa de pan,
normal, unha masa ou de pizza ou demais, e en realidade é pataca. Pataca, fariña e unha chema de ovo. É unha xema de Un ovo. poquinho de sal. Sí, sí. Ti fas ñoquis normalmente? ou non? Fixen unha vez ñoquis, nada máis, Pero dixéchelo como quedaronme mal. No, quedaronme ben, pero deume bastante traballo. No, non dá traballo. Bueno, a mí deu bastante traballo. Mira, Bueno. esta xa está, agora de feito, xa vamos terminar de amasar Mira, aquí. mira. Teñen unha pinta estupenda. Xa está amasadinha, xa está integrada a fariña. Igual, aquí o que hai que ter cuidado simplemente é que a pataca este ben cocida e botar a cantidad de fariña que nos pida. Sabías o truco do que falamos antes? De que el coza as patacas coa monda para que non lle chupen tanta auga. Ai, non sabía. Pois mira, Sí, porque chúpase menos. xa notas para o blog. Home, claro, A era pataca cocida con... Tip. Aí está, tip. Para a xente, trucos. Un punto para Xulio pola colaboración con blog. Exactamente, un punto para Xulio, aí está. Vale, María José, chegou un momento no que che pregunte como ves a situación. Eres máis de ñoquis, eres máis de pasta rechea? Home, Eres de Lacón? De Lacón, sí. Ah, De Lacón, sí. Pois la come un teño, pero... Ñoquis e pasta rechea dame igual. Sí. A cousa que este boa. a verdade é que a receita de Xulio parecese máis á túa, Sí. a de Begoña non tanto, pero Begoña é a túa amiga. Ai, Vaya. ai, a ver que pasa. Non te riscas de momento a quen No, crees que no, vai no, gañar. por ahora non. Hai que mirar e hai que probar despois. E hai que probar, Hai que é que o probar, importante neste importante. programa. Probar é o que máis nos interesa. Bueno, vamos a pedir a María José que vaya á zona de sufridores, despois chavamoste, vale? Vale, Veña, un perfecto. aplauso para Chao. María José de Santiago, que está connosco no Voltas co Prato, cociñando hoxe. Buah, tapache, con grelos. Con grelos, Con grelos. Con Mira, grelos. aí teño un poquinho de allo. Moi ben. E aquí teño unhas chalotiñas que vou partir en 4 Ajá. e vou nas saltear con Saltear ese... un pouquinho. Vamos a baixar un pouco. Ese allo baixe por se che vai queimar, Pues mira, ves, como despois de 3.000 programas xa vas sabendo que... Que o allo O allo se queima. hai que cuidar o allo, entendes? Claro. Hai que cuidar o allo, é así. É así, é así. Vamos ir ata Monterroso, que creo que hai alguén que quere falar con nós. Hola, Elba, que tal? Boa tarde. Hola, Fran, boas tardes. Como estás? Estou ben, e ti? Eu de maravilla, mira, cheirando Xa te aquí, vexo, xa te ñoqui, vexo. pasta rechea, estou, vamos, na gloria, como na casa. Entre estes dous profesionais estás de maravilla. Sí, bueno, algún máis que outros, pero normalmente sí, estou de maravilla. Que tal tempo Bueno. tedes aí en Monterroso, que hoxe está chovendo por toda Galicia? Hoxe hai temporal, sí, un pouco temporal, sí. Sí. Sí, sí, sí. Bueno, vos sabíades que en Monterroso hai unha feira Sí. o día 1 de novembro, non, Elba? Sí, señor. 1 de novembro, que é a Feira dos Santos, que iso é a feira máis grande que eu vi na miña vida. Hai unha canción tamén. Hai unha feira sí. de Monterroso. Sí. Sí, Pois nada. eu nunca vi unha feira tan grande, Elba, como a que tedes aí. Digo de corazón, É grande, Buah. sí, é grande, é grande. Ven moita xente, moita. É enorme. Bueno, e falando de comida, que é para o que estamos aquí, queres máis A de ñoquis, da pasta reche de Begoña, que é o que máis te gusta? Mira, a min gustame todo. Xa. Todo. Xa. Vale, Elba, moi ben. Moi ben. Pásache cun amigo. Eu, agora mismo, o que está facendo Begoña, nunca o provei, pero Oh. ten que estar espectacular. É que recheo de lacón e queixo de arzúa. Espectacular ten que estar. Mira pa aí, que O de masiña Xulio verde. tamén, moi bon, moi bon. Sí, sí, A mí sí, os sí. ñoquis gustanme. Os dous ben, pero eu creo que a clave do de Xulio vai estar no acompañamento do ñoqui. Porque o ñoqui pode estar bo, e vai estar bo, pero o acompañamento eu creo que vai ser como a clave, non, Xulio? Claro, que lle vai dar toque de grelo. Amigo. E as pastas xa sabes que sempre saben a salsa que os acompaña. Sí, sí. Bueno, aprender a facer ñoquis tamén está ben. Sí, é moi Porque sinxelo, hai moita ademais. xente que non sabe, claro. É moi sencilliño, sí. Elba, quen crees que vai gañar? Desde aquí é difícil. Eu penso, mira, os dous necesitan, o sea, merecen ganar, os dous. Xa. Pero, Pero eu casi me quedaría ca pasta de Begoña, porque eu son moito de pasta, Begoña, Vale, Begoña. Vale. Penso, non sei. Ah, Ahora no, depende aquí o que ti penses, Depende da Elba. invitada do que máis lle guste, claro. O que ti penses, bueno, pues mandamos un bico grande e vente por aquí cando queiras, vale? Bueno, eu quero que me permitas, hoxe, un segundo, Dime. quero felicitar e dar un olé ás mulleres que somos Que traballadoras. hoxe é o Día Internacional da Muller, claro que sí, Elba, claro que sí. É un Claro. aplauso grande para vos, Claro. que o merecedes e que sodes un motor da nosa sociedade, de verdad. Moitísimas gracias. De verdad, Así Elba. É un olé para todas. Moi ben, Elba, pois moitísimas grazas por chamar, moitísimas grazas por recordarnos que hoxe é o 8 de marzo, que é un día moi importante para todos e todas, así que Sí. un bico enorme, vale? Vale, é un abrazo para vos todos e que siga o programa así, que estades moi ben. Moitísimas grazas, un bico grande. Gracias. Chao. Venga, graciñas. Chao, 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 chao.
Non sei como está Begoña, que temos tamén aquí moitísimas mulleres no programa, non sei como vai ela, Mira, mira. Ni me vou a chegar... Hola! Mira que chulada. Hola! Mira como tira. Que pasada, Pois quero ver isto, Déixeme que lle vou contar a Galicia unhas cousiñas, pero vou ver eso. A ver, porque queda pouco máis dun mes para dicirlles o adeus definitivo aos nosos adorados grelos. Este ano xa non houbo moitos, pero aínda quedan uns de tarde. Non desesperemos. Lembrade que tamén hai conservas de grelos, algunhas desde 1940. Ben limpos, escaldados, con auga e sal. Así de sinxelo e así de riquísimos. Para darnos boas homenaxes en calquera época do ano, como sabedes, porque sí, os grelos van ben co lacón, pero tamén coa pescada ou nunha tosta ou mesmo nun revolto. A cociña ten moito de laboratorio, que dicía onte unha seguidora do programa. E se tedes dúbidas, xa sabedes o que tedes que facer. Consultar con algún experto. Témolos en Monfero, en Lugo, en Tomiño ou en Santiago. E, por suposto, en cada casa na que se mente un par de regos. E, aínda que xa foron case todas as festas do grelo, esta fin de semana tedes a do caldo de Mourente. Xa sabedes o que din. Quen queira caldo quente, que pase por Mourente. É así. 664483419, non o dixen antes, Chamade porque repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra. Marchamos con Begoña Vázquez que non lle vinga máis. Bego, Que pasou? esa masiña. Ei, vai. Hola. Xa está. Mira que bonita. Isto quen cho puxo? Isto pedino antes da 13. Está super chulo, A que sí? Está Para unha maravilla para traballar. Ora, quere machete, pam, toma machete. Quere esta plancha, plam, toma No, plancha. perdona, machete non. Machete a mí non me trouxeste. Bueno, foi para Xulio, ten razón, ten razón. Mira, vamos facer un recheo. Neste caso, o que necesitamos é facer un cuadrado. Vale, esta masa sigue se aproveitando toda, Vale. Vamos facer así. Espera, que metémolo o pulso pouco, non sei por qué. Porque estás nervioso. Piches. A ver. Pareces merch. No, que va, xa está. Pareces merch cando lle tempo. Cando está nervioso. Se a mí non me suele pasar. Bueno, pois hoxe sí. Sempre hai un día para todo. Mira, Non. vamos facer o recheo, mira. O recheo que xa está triturado, ves? Eso é simplemente Aí que vai. trituraches o lacón, O máis lacón, queixo co de queixo Arturo. e un pouquiño do caldo. caldo. Buah, isto é unha maravilla, Está riquísimo, Isto é unha maravilla. Ahora deixámoslo así, un recheo. E agora o que facemos é o seguinte, mira, isto está fervendo, pero a mí non me importa. Vale. Que faz? Meter o dedo. Acaba de queimar. Espera, no, quero que vexades isto, por favor. Quero que vexades isto, Galicia, non pode ser. Acaba de queimar os dedos no entroido e a tipa metendo na auga fervendo a mau. Vai outra vez. No, ahora non o fago. Ahora non o faz, non? Ahora No siguiente. Ahora que o ven na casa non o Mira, faz. fixen o triángulo, ves? Sí. Ahora doulle, mira, doulle formiña. O triángulo Vale. así. E agora fagolle así E péchalos. e pechos. Non tens que mollar aí para Agora pechar. sí. Ahora vou facer outro. A ver. Mira. Buah, quero quedanche que se vexa. preciosos. Hola. Mira que bonito. Fixadevos que bonitos. Quedanlle preciosos, Mirade. Que chulos. Son preciosos. Mira, aí vai. Moi ben, moi ben. Pois Outro. Tú probaches Mira, o mira, meu, mira, xa. mira, atención, mira. Mira como lle meto a mão. É que non me Mira, metín auga ala. para dentro, non lle pasa Está nada. tolísima, está tolísima. Isto non te queima, home. No, Estás non te acostumbrado, non te queima. Bueno, Aí creo que podemos repartir cartas contigo, non? Feito. Ben o mereces. Ben o merece esta muller. Quen fai hoxe tortellini de grelo? Quen é? Eu, Begoña Vázquez. Eres? Begoña Vázquez. De onde? De Verín. Pero de, Bueno, son de concretamente- Ríos. Vale. É da trepa. E tamén do trepa. Da trepa, criei-me na trepa. Quen fai hoxe tortellini de grelo? Begoña, 664483419. Chamade ao teléfono Bien. do programa que gañades 50 euros. Vamos ver este Aí o último. tes. Listo. Ala, que chulo. Xa está, feito. Quedanche moi bonitos. E isto entendo que o seguinte xa é cocelos. Ora, o seguinte é cocelos, pois unha pota a ferver. Xa cando os teñas, claro, por eso Un andaba metendo minutiño. aí armaos. Nada Cando os máis. teñas feitos o número que ti consideres, non? Sí. Cócelos. Cóceo, solamente un minutiño e medio. E xa está. Cando empezan así a flotar, xa está. Bueno, pues vamos con Xulio Mato, mentras esta queda aquí creando tortellinis. E aquí temos a Xulio creando ñoquis. Esa estou cos ñoquis, mira. Xa reposou a masa e agora fixen un churro con ela. Canto deixa repousar a masa? Nada, máis ou con que menos? repouse 15-20 minutos, Ah, xa vale. esta repousou un poquinho menos, pero vale para traballarla igual. Vale. Entón, facemos un churro, cortámoslo en Sí. rodajiñas e agora damoslle un poquinho de forma e Ostras. marcámoslo con un tenedor, ves? Ti podes falar con acento italiano? No. No, Ah. no, pero ti seguro que sí. Buonasera, buonasera. É que se están quedando... Buonasera. É como se... Machotte. Ma che cosa? Ma che cosa? Che cosa? Giulio Mato. Giulio. Vale, pues están quedando os ñoquis. Sí, están quedando bonitos. Como se fosen, vamos. Como se fose isto, vamos. De Emilia Romagna, da rexión... A Toscana. Ou de Lombardía, ou da Toscana. A Toscana. Da Toscana italiana, que maravilla. Ala, que bonitos. Están quedando moi chulos. Entendo que isto tamén, que o tens que cocer, non? Sí, pero isto vai cocer, mira, é moi sinxelo. Vamos botar unha tandada para que vexas. Vale. Mira,
Estes metémonos na auga fervendo Sí. Canto tempo? hasta que floten. Ah, vale, un pouco parecido ao de Begoña, non? Que decía Begoña. Cando me flote un minutiño e É pico. tal. máis ou menos entre 1 minuto e 2. Vale. Entón, unha vez que floten xa están feitos. Unha vez que floten, xa os sacamos, se ten aquí un platiño con un poquinho de aceite de oliva, Vale. para que non se peguen entre eles. Ah, vale, moi ben, moi ben. E simplemente eso, cando floten xa están. 50 euros en xogo, eh? Hai alguén que quere gañar 50 euriños. Vamos alá. Vamos ata Lugo. Pilar, que tal? Boa tarde. Hola, ben, igualmente. Como estás, Pilar? Ben. Estás ben? Mira, vou ir ata Xunta Begoña porque a pregunta é sobre ela e queda bonito que o faja con ela, vale? Vale. A ver, que tempo tedes por aí? Chove tamén, non? Imagino, por Lugo. No, en este momento no. No. Ah, bueno. Choveu. Pues, tamén, en Lugo. Ti eres de comer tortellini ou non? Bueno, a verdad, nunca os probei, pero ahora pode ser que os probe pronto. Pilar, dígocho de corazón, tes que probar os tortellini porque son super sinxelos de facer e están riquísimos. E se xos enchen de queixo de arzón mar de Lapón, Non pode haber nada máis galego. xa non necesitas nada máis, Pilar, é así. Probarei. Probarás. Veña, por 50 euros tamén vas probar, a ver se acertas. Quen fai hoxe tortellini de grelo? Begoña. Moi ben, Xa así me dis de onde é Begoña, xa 10. Ai, Begoña non sei de onde é. Non sabes? Aí, que pena, xa sería de 10, pero levas os 50 euros tamén, non te É preocupes. de onde é? Sí, é de Ríos, de Berín. Vale, Anota pa próxima, vale? vale. Veña, Pilar, un bico enorme, grazas por chamar. Vale. Chao. Que maravilla. Ai, mira, e non se Ahora che teño un pouco de abre. manteiga e machaquei 2 allos. Pero non se che Por que abre. non? Non, porque se van a abrir e están ben cerrados. Bueno, home, non sei, eu pregunto, desde a miña ignorancia. Mira, Que é moita. Que é moita, que é moitísima. Entón, vamos deixar que se cociñen un chisquiño máis. despois tes aí a Vale. manteiga, E ten vou- aquí vou unha manteiga saltealos. que a xente... Simplemente con manteiga. Esa manteiga un que tes, pouquiño que de lle allo. machacaches os 2 allos, vas pasalos despois por aí. Vou pasala por aí, sí, porque Vale. non quero facer unha salsa para que me tape o sabor que ten o... Que lista esta muller, que lista. A ver, eu non quero tapar o queixo de arzúa e o... No, o queixo e o de arzúa lacón. non tapes. Nin o grelo. Non tapes, Entón, nin o grelo, nin o lacón, non tapes non se nada. pode tapar. Moi ben, entón, Así que simplemente darlle o aí unhas salteadiño voltiñas. e listo. Así, Vale. para que vaya collendo un pouquiño de sabor, así. E a manteiga vai dar ese Listo. toque así, pues, manteigoso, non? Claro. Vale, moi ben. Mira, saltou. Saltou Que pasa, automático. que pasa, xa está. A manteiga dá toque manteigoso. Vamos con Xulio. A ver, vamos con Xulio. Que pasa? A manteiga dá toque manteigoso, Pois se non? lle botas pouco, a mellor non, eu que sei, non sei. Mira, eu xa cocín a miña primeira tandada. Nin me responde, el si joseu. E mira, e a salsa Estes son os xa vamos primeiros a parar. lloros. Ui, que ben a recén desto, non, Xulio? Mira, esta salsa leva A isto non o contaches. Isto Claro, non o contaches. Isto de aquí, isto de aquí. Sí, mira, isto leva allo, un poquinho das chalotas que che dixen que lleva a botar, Sí. tomate e o propio grelo. Que Te vamos a rico. deixar así, para que aparezcan eses tropezós, Que rico, que me gustan moito a mí que aparezcan. Moi rico. E vamos a botar primeiro aí uns poquinhos frutos secos ahora fora do lume xa, Bueno, Vale. como está, Xulio, un poquinho así variados, e despois imos a botar outros poucos máis machacados ao final de todo. Ui, hoxe- E un poquinho de queixo galmesán, que tamén é de arzúa. Están un pouco picaos os dous hoxe, Teño que dicirlle á xente que estaban nerviosos antes de empezar o programa, Eso moi nada. nerviosos os dous, Eso estaban nada. picaos, De eso nada. Sí, No, estabas picado. no. Estamos falando do grelo, non estamos falando de tempes. Eu con Begoña nunca me piquei. Ti nunca te picaches? No. Bueno, o que hai A que que non, escoitar. Begoña? Vou falar co A que non, público. Begoña? No, porque mando eu. Vou falar co público porque non se saca nada bo destes dous. Veña, arranco para lá. Hola, que tal, como estades? Dadevos un aplauso que estades aquí con nós. Entendedes? E vamos falar con María José de Santiago, que está aquí. Ai, casi non entro. Como está, María José? A ver, sitio, sí. Sí. Ben. Cheirando. Verdad? É que estaba eu... Aquí cheira a Xulio É que estaba eu... Ti crees que algunha destas receitas tería cabida no teu blog? as dúas. As dúas? As dúas, seguro. Podes facelas. Penso facelas. Na casa. Penso facelas, sí. Ti sabes que colgamos todo na web da tele. Etiqueto Aí a está, voltas co moi prato, ben, moi ben, arroba a voltas co prato. Que ben guiadiña Que ben estás, guiadiña estou. Moi ben. Bueno, que che parecen as receitas, ben? Estupendísimas. Sí. Si tiveses agora antes de... Co que che ben ao nariz? Dende aí, co que che ben ao nariz? Aquí de nariz ben Xulio. Claro, xa, está un pouco complicado non Está un cheirar pouco desde aquí de complicado. Begoña. No, de Begoña non cheiro, pero de Begoña vin Sabes a o que, masa. sabes o que me cheiraba moi ben? O acompañamento de Xulio. Ese, O acompañamento que pues estaba está facendo aquí. Xulio ali, verdad, moi ben.
Pois mira, e se Hai que ves probar, comigo, e hai vamos que ali. probar, veña. Veña, Mellor. un aplauso para María José, que está con nos, con Voltas co Prato. Vamos aló, vente comigo, vente comigo. Vente por aquí, porque vamos ver como un prato ao señor Xulio Mato. Bueno, mira, vamos a empezar con platado. Vou machacar un pouco. Este é un plato gañador, inda que perda hoxe. Non pasa nada, sempre é un plato gañador. Este é un prato gañador. Sí, porque ten Vale. verdura moi rica, así simplemente salteadiña para que este un poquinho ao dente. Ten os ñoquis de pataca que están super ricos e sinxelos de facer e todo. Ola. Mira, vamos poñer uns poquinhos Que ñoquis rico, de porque isto, unha vez que, como xa o coticiches previamente, Xulio, Isto despois... isto está quente. Isto podría ir directamente, se temos unha salsa de tomate ou temos Xa. unha salsa como que fixeche ti, Xa. iso pode ir directamente xa sobre a salsa. Pero en este caso, como é unha salsa diferente, que é un acompañamento máis ben que unha salsa, Mira. vamos a poñer Mira. Para Xulio Mato. esta pasta por riba. Como está o rapaz, Ben lanzado, quere a victoria. Non hai que no pare. Pareces Meteu a quinta marcha e veu dende Silleda. Un locutor de motociclismo. Sí, exactamente. E xa estaríamos. Oye, qué bonito, damos un aplauso a Xulio que merece, Precioso. Ñoquis con grelos, con tomate, con froitos secos, de todo teñen os ñoquis de Xulio Mato. Vamos ver o de Begoña. Vente por Veña, aquí. vamos. Ai. Hola, Bego. Hola, ¿qué tal? Hola, Bego. Ponte aquí, vamos ver Estou os seus colocando tortellini. Que boa pinta, colocando Que os bonitos son, Espera, que pite eso aí. Dalle aí, Begoña, que non pite. Está louca. Pulsa o botón de apagar, pulsa o botón de Xa apagar. está, xa parou. Ala, Vamos poñer así. ala, que guai, que rico. E vamos a botar Qué un poquinho bonito, desta salsiña. Quedaron bonito. ben bonitos. Así. E vamos a terminar con un poquinho de rúcula. E que lle falta onla con grelos? Un pouco poquinho de pimentón. De pimentón. Un toque de pimentón. Sí. Aí está. toquiño de Un toquiño pimentón. solo. Bueno, pues, antes de darlle o aplauso, vamos soltar a pregunta de concurso. Vamos alá, señoras, señores, por 50 euriños. Quen cociña hoxe ñoquis con grelos? Eu? E ti és? Xulio Mato. Xulio Mato, 664-4834-19. E agora sí, despois de ver estes dous fantásticos pratos, vamos a pedir a María José que se poña aquí para probar e vamos a dar un aplauso aos cociñeros porque son uns auténticos artistas da cociña, os dous. Merecen. Moi ben, A xente na casa non nos sinte, non nos presinte, pero hai tensión aquí, estamos dous moi calados. Veña, a probar. A probar. A probar. Por cá empezo. Polo que queiras. Por este... Polo que queiras, valle dando. Voulle dando. Veña, vamos alá. Creo que viaxamos a Carballo, 50 euros en xogo. Nieves, que tal? Boa tarde. Nieves? Hola, Nieves. Nieves. Está como a tua chapa, non está? Nieves. Non está. Como a tua chapa. Bueno, non pasa nada, pois seguimos con María José, mentras tanto. Ai, como estás? Riquísimo. Ah, amiga, pois tens que probar o Amigo. outro. Tens que probar o outro. Vamos Ai, facendo Dios, sitio. que nervios, que tensión. Hoxe temos ñoquis, temos tortellini, estamos comendo moitísima pasta no voltas co prato e levan grelo as dúas. Vamos alá. María José de Santiago, que nos ten en vilo, e o perde todo, é que está disfrutando ela e nós aquí mirando para ela. María José de Santiago. Podes repetir un pouquiño. Xa, pois, como non apures, os do Hora Galega, vame botar a bronca. Ai, que difícil, Quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? Eu creo que este. Xulio, no, Begoña. Gañou Begoña, montes co prato, señoras e señores. Vémonos mañán con máis receitas. Agora quedan coa actualidade, coa Hora Galega. Chao, ata mañá.